El diputado del PP, Celso Delgado Arce, destacó esta mañana que las partidas del AVE a la Meseta y a Santiago se llevan la mayor parte de los presupuestos de la provincia. Además, recalcó que los 250 millones del AVE Lubián-Ourense no se van a gastar. Son uns orzamentos absolutamente inflados, xa que tendo en conta a data de hoxe que non foron licitadas ningunha das obras dos subtramos que conforman Lubián-Ourense, vemos imposible, repito, vemos imposible que se poida executar máis do 30% desta cantidad. Los populares también criticaron la ausencia de partidas presupuestarias para el AVE Ourense-Vigo, las autovías a Lugo y Ponferrada o la Circunvalación Norte. Fueron críticos también con las asignaciones al archivo y la biblioteca públicas. Se consignan 3 millóns de euros para o ano 2009. Que significa isto? Desde o noso punto de vista é que, aínda que comezaran as obras no 2009, non se prevé a súa finalización. Tamén nos facemos a pregunta, si se perderon 10 e medio e se consignan ahora 3, que pasa cos 7 e medio restantes? Como se recuperan no seu conxunto os 10 millóns e medio inexecutados? Celso Delgado Arce fue muy crítico con la política económica del gobierno y acusó a Zapatero de llevar al país a la situación actual. Lamentablemente, máis paro, máis déficit. Rodríguez Zapatero recoñece a crise, pero non sabe como facerlle frente.